Ben, o acto vai comenzar propiamente agora. Isto foi como unha sobremesa, pero temos un sentido porque é o vídeo que presentou ante a UNESCO a candidatura das institucións orais galego-portuguesas a obra mestra da humanidade. Eu chamo Xavier Prado, estou representando aquí o colectivo neste momento pola salvaguarda do patrimonio inmaterial, e nós entendemos que a candidatura, despois de 4 anos de loita por que chegase a ser presentada ante a UNESCO, o feito de poder ter presentado xa foi en sí un éxito. Non se culminou coa desexada proclamación. Iso non quere decir que o objetivo non fose cumplido, nin que non sexa necesario seguir traballando. Temos unha riqueza en este momento no país que merece que fagamos todo tipo de esforzos por que non desaparezca. A frase que nos move e que move a UNESCO en todo este proxecto do patrimonio inmaterial é a frase dun pensador africano, Ampate Ba, que di que cando unha ancián morre, unha biblioteca desaparece. E nós estamos vendo como ao longo do noso país están desaparecendo bibliotecas cada día, e non podemos permanecer impasibles, non queremos ante este feito. Por este motivo seguimos traballando de acordo neste caso en colaboración con a Universidade de Vigo. Elaboramos un plan de salvaguarda do patrimonio inmaterial. Como resultado deste plan e de todos os contactos feitos ao longo do país de promoción da candidatura, vimos de publicar un libro de Xavier Simón e eu, que despois vos falará, sobre a relación entre a cultura tradicional e a salvaguarda do desenvolvemento rural. É necesario que o mundo rural consiga pervivir e desenvolverse para que o noso patrimonio perdure no tempo. Non son pedras, o patrimonio material está na xente, e se a xente e o seu modo de vida desaparece, o patrimonio vai ser das mans. Por lo tanto, esa será a primeira parte desta presentación, deste acto, que ten un formato de revista oral, e quero dicir tamén moi brevemente, porque o tempo nos vai a comer a todos os que vamos aquí a falar, e eu vou ser o primeiro. Podría falar muitísimo máis tempo, pero prometo que non, que vou cortar agora mesmo. Simplemente dizer que no libro sobre a cultura tradicional do desenvolvemento rural, ao redor de 60 artigos presentan unhas pequenas pinceladas do que é toda a nosa cultura tradicional e todo o que se está facendo ao longo do país para a súa preservación, e un destes artigos fala precisamente da revista oral. A revista oral é un proxecto que está levado adiante en Lugo, se chama ali o Pazo das Musas, e aprendimos que este formato, esperemos que para tamén aquí sexa idóneo para o que queremos facer, que vexamos moi rapidamente unhas breves mostras de toda a riqueza que está no noso contorno, e sobre todo que nos animemos a seguir traballando, porque pretenderíamos darle unha certa periodicidade a esta experiencia, se vos parece que merece a pena, e sobre eso ao final se podrá mellor conversar directamente. Xa sin máis, vou dar a palabra a Mariló, que nos vai a falar sobre Mariló Fernadas de Padróns, que nos vai a falar sobre a problemática en este momento de unha persona que quere manter a súa produción neste mundo tan globalizado, donde o consumo parece que non se dá conta das ventaxas que representa a produción tradicional de todo tipo de activos, de produtos. Posteriormente falará Xosé Presas tamén sobre unha riqueza que temos que non mellor non programamos suficientemente, que é a propiedade colectiva do monte comunal, como isto pode tamén repercutir para que incluso a cultura tradicional non desapareza. E finalmente, en este grupo de intervencións que van a falar máis relacionado co desenvolvemento rural, falará Xavier Simón da Universidade de Vigo, nos explicará en que consiste o plan de salvaguarda, e despois seguirán as intervencións que xa